Ao redor de 750 persoas foron as que se reuniron nunha nova edición do xantar de confraternidade celebrado na Pobra do Caramiñal, onde a música, a gastronomía e as gañas de crear novos lazos de unión foron as protagonistas da xornada. Na Pobra do Caramiñal celebrouse unha das citas máis esperadas do ano, o xantar de confraternidade. Nesta edición reuniuse a uns 750 veciños e veciñas buscando acadar unha xornada de comida, música e, sobre todo, convivencia. Un evento que se consolida como un dos maiores encontros sociais do municipio e da comarca. A primeira é que non quero deixar pasar esta ocasión sen darvos as grazas. Grazas porque un ano máis esgotástedes as prazas dispoñibles para este evento, demostrando que este xantar é unha cita ineludible no noso municipio, e non só para a veciñanza da Pobra, senón tamén para a doutros concellos. E a mostra está aí, agora mesmo en todos vós, compartido en mesa, pois xente de Ribeira, Boiro, Rianxo, Porto do Son, Noia. O menú desta edición foi un verdadeiro festín para os sentidos. Mariscos frescos, peixe, carne e deliciosas sobremesas, acompañados de café e bebidas variadas. Todo isto no marco dun ambiente festivo que foi animado por música en directo. Para dar a benvida aos asistentes, o grupo Trécula encargouse de amenizar a recepción e para rematar a xornada, Mar da Vila Music puxo o toque final, facendo que a tarde se convertise nun recordo inolvidable para todos os participantes. Unha vez máis, o xantar de confraternidade na Pobra do Caramiñal demostra que é moito máis que unha comida. É un acto de unión, de recoñecemento e, sobre todo, unha gran festa para todos os que comparten esta terra. Este xantar é un evento que funciona desde hai tempo como punto de encontro, de reunión e sobre todo de unión para a xente de aquí e tamén para a xente de fora. Ver este pabillón da Rúa Venecia tan cheo refrenda a importancia deste tipo de actividades para seguir fortalecendo os nosos lazos como comunidade. Se cadra, algunhas persoas ven neste xantar de confraternidade unha comida, pero seguro que para todos e todas as que estades aquí é moito máis que iso. Estou convencido de que para vós este xantar tamén é unha oportunidade para reencontrarvos con persoas ás que seguramente veredes en contadas ocasións durante o resto do ano. Por ende, o alcalde tamén aproveitou a ocasión para amosar a súa gratitude cos veciños e veciñas, remarcando o verdadeiro significado especial deste evento. É que para min, en particular, esta é tamén unha xornada moi especial, porque me sinto especialmente unido a todos vós. Un evento que, sen dúbida, quedará na memoria de todos os que participaron. O xantar de confraternidade volveu a ser un éxito rotundo na Pobra do Caramiñal.